Radioclick, a Europa que namora. No Día das Letras o pobo celebra as cantareiras cos seus versos debuxan. Adolfina e Rosa danlle vida. Benvidos a Radioclick. Eu son Uxía e hoxe imos falar do Día das Letras Galegas e o seu significado. Manuela, fan que a noite brille. Cibran, ti sabes desde cando se celebran as letras galegas? Desde 1963, coincidindo co centenario da publicación de Cantares Galegos. Ese ano adicáronse a Rosalía de Castro. E quen decide logo a quen se dedica ao Día das Letras Galegas? A Real Academia Galega, tendo en conta unha serie de requisitos, entre eles levar falecido 10 anos e valorando as candidaturas presentadas. E este ano a quen se adican? A poesía popular oral e as cantareiras. Había moitas candidatas, o que se pretende é que sexan protagonistas as mulleres e homes que foron informantes e transmisores da lírica popular. Antía, e en que cantareira se personifica esta homenaxe? En Adolfina e Rosa Casas Rama, de Cerceda, Eva Santos de Muxía e Manuela Lema e Prudencia e Asunción Garrido de Mens, de Malpica. Entonces, Adolfina e Rosas Casas, quen era? Eran tía e sobriña, viviron en condicións de pobreza. Eran moi xenerosas e participaban en traballos comunais, e nas foliadas alegraban aos veciños coas súas coplas. E que instrumentos utilizaban? Utilizaban pandeiretas, pratos, testos de potas, culleres, cunchas e calquer utensilio que tiñan á man. Javier, ti sabes quen eran as pandereteiras de Mens? Eran mulleres labregas de Malpica, Prudencia e Asunción Garrido e tamén a Meixenda e Manuela Lema. E Eva Castiñeira que aportación fixo? Pois esta era de Muxía. Foi traballar a casa Coruña e andaba a cantar mentras facía as tarefas. Alguén o comentou e convidárona a participar co grupo Milladoiro nun concerto, sendo a primeira pandereteira en colaborar cun grupo folk. Quen se encargou de recuperar estas cantigas? Pois a musicóloga Dorothy Schubert, que recolleu as cantigas, melodías e letras para o cancioneiro popular galego en 1982, coa colaboración de Antón Santamarina. Entón, que se espera desta celebración? Pois atraer a novos falantes e que os galegos e galegas continúen a falar a falanai. E agora pasamos a escoitar un anaco da entrevista coas cantareiras do Obradoiro de Canto e Baile. As mozas se bailo vento, a poesía popular boa sen tempo. Vamos a empezar con Leticia López. Desde cando hai cantareiras? Pareceme complicado de explicar, porque creo que o canto é algo que nos acompañou sempre. Onde che parece que o 2025 se adifira as cantareiras? Foi unha sorpresa moi grata, porque polo xeral adícaselle a persoas que están máis formadas ou que pertenceron a diferentes elites e ao final esta é a música do pobo, a música de todos, as cantigas de todo e realmente creo que era necesario. Trátase dun como conxunto, o sea, dunha nominación conxunta que era completísimamente necesario porque hai moitas cantadoras, cantadores que necesitaban ese recoñecemento. Bueno, e para finalizar o programa, non sei se poderíades facernos unha pequena interpretación sobre o que estuvemos vendo no Obradoiro. Sí, sen problema. Vou cantar agora unha das rumbas que aprendemos, que foi recopilada en Verdoias, no concello de Vimianzo, coa diferencia de que non vou cantar as mesmas cantigas que cantei antes, porque o concepto que temos agora de canción antes distaba moito. Ian metendo as cantigas que querían. Que entraba un no baile que querían picar, pois xa lle botaban unha. Ou a mellor que non estaba moi a justo. Utilizábanas para comunicarse. Entón non había unha canción definida. E agora vou botar esa mesma melodía, con ese mesmo ritmo, pero con cantigas diferentes.